A ver, Lela, pero non estás cosendo ben. Pon iso ben como estaba. Ai, de verdade, esta xente non me traime de cabeza. Ai, de verdade, María Agulla, nunca fago nada ben. Eu non entendo, que teño que facer aquí? Ai, pero polo dereito, muller, polo dereito. A que faz todo do revés. Faz todo do revés. Ai, ui, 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 ai, hola. Eu son Lela, unha costureira da aldea, sí? A miña nai mandoume mandar a coser e a cortar a unha modista ali as Rellas, que está iso ali cerca da bandeira de Silleda. Ela que aprendera o oficio da súa nai, e ela da súa nai, ou sexa, da miña avoa, e a miña avoa da súa nai, ou sexa, a miña tataraboa. Vamos, que foi un oficio que pasou de muller a muller, de xeración a xeración. Iuhu! Ah, sí, e agora estou eu que montei un taller. Son autómata, digo, autónoma. Pero que de verdade todos os meses, veña, pumba, recibo. E a traballar. Ah, sí, aquí debaixo. Teño aquí unha traballadora, María Agulla, que non para de falar. Sempre me di que fago todo do revés. Aquí estou eu. Ai, de verdade, María Agulla. Ei, parece un cohete, pero son unha agulla. Ui, ala, que estaba dicindo esta? Non estaría a falar mal de min, non? É que esta non sabe nin coser un botón. Non sabe, non lle casan nunca as cousas. Nin dúas sisas lle casan. Ai, de verdade, María Agulla, non estaría a falar mal de min, non? Sí, María Agulla, de verdade. A mí que é verdade. Non faz nada do dereito, muller? Nin os patróns cortar ben. Déixame en paz. O que hai que facer é traballar. Non xa, eso sí. Veña, primeiro labor. Costureiriña bonita, dame unha agulla de prata, dame unha agulla de prata, para sacar esta espiña do corazón que me mata. Para sacar esta espiña do corazón que me mata. Ai la la, ai la la, ai la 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 la, ai la la, ai la la, ai la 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 la. Teño que chamar ao carpinteiro a ver se me arregla isto dunha vez. Ai, pois así preparamos todo para comezares a traballar. Sí, os labores son cousa difícil. Hai que abrir o pano para que todo este listiño e preparado para traballar. Ai la la, ai la la, ai la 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 la, ai la la, ai la la. Somos costureiras. Ruxa ferro, ruxa ferro,
Ai, ruxo ferro e pola norte, o diñeiro do meu amo. Ai, non se gana nesta sorte. Somos Costureiras. costureiras. Que tocará hoxe? Ui, que nervios! O mellor toca unha saia. Ou un pantalón. Do revés. Unha saia pantalón. Un xustillo, moi xustillo. Ai, que sofocón. Coso corto. Coso corto. Coso corto, coso corto, coso corto, Ui, que corto, que corto. Oh, patrón, oh, patrón, oh, patrón, por favor, con amor. Pois veña, ui, que nervios. Que será, que será? Estupendo. Un corpiño. Que máis, que máis? E isto debe ser así para poñer. No, así. Bueno, ai, nen idea. Ai, de verdade. Este debe ser o bo. A ver, a ver, a ver. Ui. Oi, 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 oi. Ui, que lío, O que é? Un mantel? Un mantel a Jesús. A ver, aquí pon. Un vestido corte Venezuela, amarelo, Piqué. Piqué non estaba retirado. Ai, Dios mío. Vostedes saben o que é iso? Un vestido corte Venezuela. No. Piqué? É logo que é. Ves, o que eu decía? Eu creo que é mellor preguntarlle a tipa de antes, a María Agulla esa. Hai axudade, irmá chamala. Así, María Agulla, vale. María Agulla, María Agulla. Xa vou, nena, a ver, que queres? A ver, axúdanos aquí, por favor. É que non damos con isto. Ai. A ver, pero aquí está clarísimo que pon. Un vestido, corte Venezuela, amarelo, Piqué. Eso xa lemos nós. Pero que non sabemos o que é o piqué. Un piqué é un tecido de 12 fíos dados a volta. Vamos, até a que se utiliza para as garabatas. Va que sí, señora. Effective Wonder, ves? Era iso. Ai, xa. Veña agora a traballar. Xa, home, se fose tan fácil, se tivese unha variña máxica. María Agulla, ti és unha agulla, non és unha varita. Un toque de maxia. Saia cachucha, chachi con mucha, pitos e pitos tamén. 7 palabras de maxia que son cosique, cosique, con. Saia cachucha, chachi con mucha, pitos e pitos tamén. 7 palabras de maxia que son cosique, cosique, con. Saia cachucha, chachi con mucha, pitos e pitos tamén. 7 palabras de maxia que son cosique, cosique, con. Saia cachucha, chachi con mucha, pitos e pitos tamén. Saia cachucha, chachi con mucha, pitos e un corpiño.
Aquí está, a coroa. Saia cachucha. Saia cachucha, chachi con mucha pizza esta vez. Siete palitos de mayas. Ai, agora sí, o meu vestido de piqué listo e feito. Cheguei por mar, Venezuela. ¡Ja! Coa vida por diante. Caracas, pensei que cidade tan grande. Eu que nunca tiña saído desta nosa terra que fora Galiza. Ai, co meu vestido de piqué emprendín camiño e voltei namorada con 7 meniños. Ai, e cortando e cosendo, retais da vida, convertínme en costureiriña bonita. Ai, que muller maravilla. Cantas historias contan as prendas, de cantos lugares e de cantas vidas. Ai, menos mal, porque... Ai... Costureiriña bonita, dame unha agulla de prata para sacar esta espiña do corazón que me mata. Do corazón que me mata. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Ai la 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 la. Que tocará? Que será isto? A ver... Ai, Dios mío, isto é larguísimo. Ai, socorro! Que é isto? Que pensas que é isto? Un papel si para un patrón de algo. Que é isto? Un que? Unha faixa? Sí, tamén bolería. Que máis? Que pode ser isto? Home, unha bufanda. Non sei que clase de bufanda usan aquí. En Rianxo, A ver... Ai, xa sei. O mellor é un vestido. Ah! Vésimo cu. Un vestido non é, unha saia. É moi corta, non? Eu creo que hai que lle preguntar aquí a María Gulla. Gulla. María Gulla. Pero que queres outra vez? Ai, de verdade, traerme a cabeza tola. Que non sabemos o que é isto tan larginísimo. A ver, muller, déxame ver. ¡Oh! ¡Está clarísimo! Teralo ti. A ver, segundo a lenda africana, homes e mulleres cubrían a súa cabeza con fermosos turbantes de colores para así evitar que lle entrasen meigallos. Pois un toque de maxia, non? Saia cachucha, chachi con mucha pizza. Saia cachucha, chachi con mucha pizza. Palabras de magia que son cosas que yo sé que no. Querían cubrir as súas cabezas con fermosos turbantes para protexerse do triángulo trícolo. Teluso triángulo, trico, triángulo, mángulo, nelas. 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 Tiña eu 20 bonecas, mandeinas facer un 12 de luso, triángulo, trico, triángulo, mángulo, nelas non ficar senón dos. Mandeinas facer marmelo de
19 bonecas ficaron! Mandenas facer biscoito deles o triángulo, trico, triángulo, mangulo. Nelas non ficaron senón 8. Desas 8 que ficaron mandenas facer banquete deles o triángulo, trico, triángulo, mangulo. Nelas non ficaron senón 7. As 7 que ficaron mandenas eu no tren deles o triángulo, trico, triángulo, mangulo. Nelas non ficaron senón 6. Desas 6 que me ficaron quixe collelas dun brinco deles o triángulo, trico, triángulo, mangulo. Nelas non ficaron senón 5! As 5 bonecas ficaron! Vamos! Metelas no saco deles o triángulo, trico, triángulo, mangulo. Nelas non ficaron senón desas 4 que ficaron quixen eu lavar os pés deles o triángulo, trico, triángulo, mangulo. Nelas non ficaron senón desas 6 que me ficaron quixen lavar as alubas deles o triángulo, trico, triángulo. Nelas non ficaron senón 3. Desas 2 que me ficaron quixen eu as luvas deles o triángulo, trico, triángulo, mangulo. Nelas non ficaron senón ficoume unha boneca ficou. Esta que quedou, triángulo, trico, cantou, delle unha forte aperta conmigo, ela ficou. Entón esta que quedou, triángulo, trico, cantou, delle unha forte aperta conmigo, ela ficou. Entón esta que quedou, triángulo, trico, cantou, delle unha forte aperta conmigo, ela ficou. Entón esta que quedou, triángulo, trico, cantou, delle unha forte aperta conmigo, Ela ficou. É só unha ficou. E tede moito ollo, que non vos pase como estas bonecas. Protexede as vosas cabezas do triángulo trícolo, para que os meigallos nunca veñan por vos e que non vos atraque o triángulo trícolo. Vaya. ¡Qué historia! ¡Qué historia fabulosa, eh! Hey. Costureiriña da mare, dame unha agulla de prata para sacar esta espiña do corazón que me mata. Ai lara lara la la, ai lara lara la la, ai lara lara la la la, ai lara lara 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 la la la, ai lara lara la la. Unha mensaxe nunha botella. Que será? Ui. A seguinte feitura ten que ser moi especial porque unha feitura diseñada pola costureira e modista Marité, unha viguesa moi viguesa. Hai aquí alguén de Vigo? Vostede coñece a Marité? Non, pois din que é a do Xureno. Non.
Bueno, o caso que ela aprendeu o oficio da súa nai, igual que a min. Un día fixo un traxe moi especial. Un traxe para unha serea. Oh. Un traxe para unha serea. Eso sí que ten que molar, A ver, a ver. Todos los patróns aquí ciscados. Aquel traxe tiña unha sorpresa no seu interior. Marité, a costureiriña da mar. Ves, Marité, si que sabía coser e non ti. De verdade, María Agulla? E ten cuidado, que me ten a máquina toda escarallada. Ui, de verdade. Veña, a traballar. A ver que toca hoxe. Costureiriña lamiac, dame unha agulla de prata para sacar esta espiña do corazón que me mata, do corazón que me mata, ay la la la, ay la la la. Genial. Un bolo de pan. O canto das sereas é algo hipnótico, é algo máxico. As sereas son seres que viven en castelos submarinos, en fontes encantadas. Tecen o noso destino. Ás veces tamén fan de xusticieiras. Maruxainas, mariñas ou Lamiac.
plantados que viven en fontes. E aí, tedes que ter moito ollo, porque vos poden botar un auténtico meigallo. Como non vos portedes ben, Coidado coas lamia! Baina zen nekagarria, beti gauz berbera. Laminak sorginkeri eta madarikatzen ari gerala beti. Pero que teima con que as lamia botamos meigallos? Diso nada, todo o mundo diso, pero non. Tipa zoragarriak gara. Somos unhas tipas fantásticas. Gauetan, sagardoa edan eta 8ko erritmoan dantzatzen dugu. E polas noites bebemos sidra e bailamos los 8. Veña, preparadas. Upa, ia, denak txalo bero bat. Veña aí esas palmas, upa! Ia normalak gara. Hori bai, ate hanka eta urrezko bihotzarekin. Sí, temos patas de pato e corazón de ouro. Naturaren babesleak gara. Gauza arraroa. Sí, tamén somos protectoras da natureza. Que rareza. Tira, eta jende ona bazarete, dauzkazuten nahi guztiak ere ematen dizkizuegu. Zer nahi duzue? E se nos caedes ben, podemos conceder desexos. Que pedides? Un qué? Que pides ti? Nadar! Desexo concedido. Veña, a ver, quen máis? Pedide un desexo. Veña, que son gratis. A ver. Apagar o lume. Veña. Desexo concedido. Veña, que máis? Vamos. Teño as pernas moi estarricadas, non podemos estar moito tempo así, A ver, veña. Que chova? Desexo concedido. Mañán temos chuvia. Mañán temos chuvia. Desexo concedido. Una Palestina libre. ¡Palestina libre! Desexo concedido. A ver, que máis? Salud. Al trinón. ¡Al trinón! Vou queimar o timbre. Ahora a ver quen me move de aquí. ¡Yuhu! Ai, de verdad, non podo máis, ¡Yuhu! Que queres, A ver, pero que faz con ese vestido posto? Ai, María Agulla, a ver se te enteras. É un vestido capa, como podes observar. Uai! Un vestido capa, sen botóns, cos sombreiros caídos na liña máis puro estilo Balenciaga. Que, por certo, tamén era vasco, igual que a lenda que che acabo de contar. Ai, de verdade, eu a xuventud non lle entendo nada. Mellor que tese que traballar. Ai, pois sí, pois a traballar. Costureiriña bonita, vouche dar la despedida. Xa rematou o labore, podes ir andar a vida. Xa rematou o labore, podes ir andar a vida. María Agulla, aquí non hai nada. Non hai feitura. Claro, muller, porque xa é a hora. A hora de que? A hora de modelar. Modelar? Que será eso? Sí. Eche a hora de modelar. Xa non hai patrón. Tes que facer o teu propio traxe. Vaya.
pero eu non sei modelar. Si que sabes, ó. Pensa naquel traxe que fixo a túa aboa. Sen patrón. Ah, pois veña, como era? Un toque de caca, no, de maxia. Tamén valía, pero estaba guai. Saia cachucha, chachi con mucha patas. Magia que son, cose que. Oi. Pois cando ustedes 7 meses non vos quero decir nada. Agora sí. Anda, vaite ver o mundo. E non esquezas de onde ves. Quen esquece a súa historia nunca poderá aprender. Ande, vaite polo mundo. E aproveita a viaxe. Deixa que o mundo te vista coa roupa da mestizaxe. Manuela bonita, icía pequena, perdeuse na manga da roupa das medras. Marchou polo mundo, chegou a outra terra, colleuna no colo unha costureira. Eu sonche da China, eu sonche a chinesa, que fixo a manga da loupa das medras para andar polo mundo, para vir outra terra, para coller no colo a Icía e Manuela. Anda, vaite polo mundo, neniña. Veña arriba, vamos todo o mundo. Icía pequena, Veña, a bailar. das medras, marchou polo mundo, chegou a outra terra, colleuna no colo unha costureira. Vamos! Eu sonche da China, eu sonche a chinesa, que fixo a manga da loupa das medras, pra andar polo mundo, pra vir a outra terra. Tamén marchas. A ver quen vai bailar aquí na roda. Vamos! Manuela bonita, Icía pequena, perdeuse na manga da roupa das medras, marchou polo Queren mundo, marcharme al chegou mundo, claro que sí. no colo unha costureira. Ai, chinas, eu sonche da China, eu sonche a chinesa, que fixo a manga da roupa das medras, pra andar polo mundo, pra vir outra terra, pra coller no colo a Icía e Manuela. Anda, vaite polo mundo, neniña. Moitísimas grazas por estar hoxe aquí e compartir este tempo. Grazas ao Titi Iberia por darme esta oportunidade de poder estrear aquí este espectáculo que estreamos a mañán e agora fixemos este pase. Quero mencionar especialmente a miña querida Pilar, que se atopa hoxe aquí con nós, unha das voces desta peza, que foi unha peza documental. Grazas, Pilar, pola túa mestría e por toda esa vida de costureiriña e modista que sei que aquí hai moitas entre o público. Vivan as mulleres costureiras! Grazas tamén a este, non sei como describilo,
Manu Paino, creador destas músicas que escoitástedes, maravillosas, orixinais, e que sin estas músicas o espectáculo non tería sido posible. Grazas, Manu, eres increíble. E tamén vos quería contar que os vestiarios son da Canalla, unha xente de Vigo. Bueno, en concreto este traxe é verdadeiramente da miña avoa, que estivo a mañán no espectáculo. É un traxe que fixo ela cando era nova. Está un pouco arranxado porque, bueno, agora xa... Pero o resto des traxes están inspirados nas historias das mulleres que me contaron e que entrevistei para facer este espectáculo. Historias de vida que eu fun tecendo pouquiño a pouco, eu e as miñas compañeiras desta costureiriña bonita, e que fixeron esta creación tan fermosa. Pois, moitísimas grazas por acompañarnos. Se queredes preguntar algunha cousa, se tedes algunha dúbida, antes de que marchedes tamén, quero vos contar que temos aquí nesta maleta unhas mariquitillas como facíamos cando éramos pequenas, de recortar con todos os traxes que vistedes hoxe aquí, unha obra de arte que fixo tamén a Canalla, e bueno, que están a 3 euros, claro, pero que podedes recortar e levarvos de recordo desta costureiriña bonita. E nada, se queredes preguntar, queredes facer calquer pregunta ou calquer información, tanto a Manu, o creador... Vete por aquí, Manu, hombre! O Manu que gravou o son da máquina orixinal de Lela e creou esa composición tan maravillosa que el seguro que vos fala mellor que a min. Entón, se queredes preguntarnos calquer cousa ou o que vos queirades, estamos abertas a todo.